recuperar os que faría o Concello cos informes pertinentes de patrimonio de augas, e din que non en augas que non textualmente, digo que por mí me trasladaron que todos aqueles elementos que impidan o transcurso libre da auga, pois, ainda que existiran noutro momento, que incluso mandei mirar que eso está pendiente, si no registro deles figuraba ese non sei como explicarle, chegando ao monte de San Francisco, cruza da parte de arriba, se ve perfectamente a donde iba do outro lado do río, que queda ali un tronco e que rompeu fai moitísimos anos, eu creo que antes do 2003, eso sí que o sei, antes de 2003 xa se destrozara eso, pero os veciños decíanme, algúns da Ponte, outros de un señor maior, que era recuperable, e algún se prestou a axudar. Eso non o podemos facer, poñemos a actuar no río, xa nos gustaría en algún caso, pero non porque nos gustaría facer nada raro, sino arreglar algunha desfeita que vai facer outras desfeitas posteriores, e que así o reclamamos moitas veces en augas, que o fagan eles ou que non o permitan facer. Pero en ningún momento a intención, o objetivo é danar, senón todo o contrario. Non é danar, pero se vamos a botar de Zahorra os restos que quedan de Sans Cangles en riba, pero que dixo sempre? Despois non se vai. Señor Moledo, eu quero que un día veña comigo, de verdade eu pido, os dous portavoces. Temos claro exemplo na parte do sendeiro que está feita, que está enterrada, está a canle enterrada, e está metido un tubo naranja, porque estuve ali. E despois, no outro lado, no lado que se vai actuar, pasa outro tanto do mesmo que as canles, o cal. Esa é a nosa preocupación, que se volva a enterrar os desechos arqueolóxicos que temos neste concello, como pode ser a canle do Muiño, que quede enterrada. Señor Moledo, non se vai a enterrar ninguna canle, doulle a miña palabra. É máis, se aparece e nos deixan, a imos restaurar. Pode ser nesa actuación ou actuación posterior, pero doulle a miña palabra. Igual que tamén lla dou que vamos a... Perdón. Igual que tamén lla dou de que se fixeron outras xestións para o Castro de Comparada, que nos acaban de financiar unha parte, que estou coas xestións todas de cesión. O Bantegal nos vai a ceder unha parcela que está no propio Castro, pero son lentos. Bueno, perdón, a administración é lenta. Estou dicindo a verdade, se non teño por que non decir. Lentitud, sí, e hai errores tamén cando se piden, non me pregunte, señor Cardela, se non vou dicir tamén porque se retrasan algunhas contestacións cando se presenta erróneamente a solicitud. O señor Moledo dixo que había unha senda e na solicitud non aparece senda na parroquia de Tállara, na solicitud desta subvención. Pero bueno, como de eso hai moitas cousas. Non lle entendí, pois non podes... Non, eu tampouco, falo solo, eu cubo. Bueno, le pido por favor, con todo o respeto, quero que vos... Non. Quería facer unha pregunta antes de que... Non me vai... Entón, lle vou a contestar. Si vostede acaba de facer unha afirmación ou acaba de aludirme e vostede non me explica por que eu non lle entendí, prometo yo que non entendí o que... Explico, vamos a ver. Non sei se se refería ao señor Anxo Molero, se se refería a mí, non sei o que quere decir. O señor Anxo Molero acaba de falar da senda anterior. Sí, pero a senda anterior non é peor, pionir solamente vai haber unha. Aí non é pionir, non, porque quero vostede que saiba que no seu momento pode buscar o expediente, se fixo para acceso e o compromiso que hai é de acceso a algunhas parcelas que hai ali que non tiñan acceso por outro lado. De feito, cando van a quitar a Madeiro... Non, pero sigo sin entender o que me dixo a continuación do que lle dixo o señor Moledo, non sei o que me dixo a min, aparte de que non sei se o señor Moledo tiña alguna outra cosa que É decir. que en todos os papéis oficiales falase de incluso no boletín oficial do Estado, falase sendeiro, Ponte San Francisco de Carabeiras. Volvo a decir, ese tema, vostede o sabe porque me preguntou na comisión informativa, me preguntou no pleno e lle contestei, e non se pode estar grabado, por cual pode evitarlo, está na vale. Consulteino, porque me parece un error que aparte protestei por él, porque como fora eso na carátula, ese momentiño. Miraron, fue un organismo competente ao donde se presentou este proxecto. Me dixeron se o contido correspondía co título ou era un proxecto de Ponte da Belén do Ponte de San Francisco. E dixemos que o que se iba a valorar era o proxecto. E o proxecto lles gustaba.
así me fixeron ver, ainda recientemente, que era unha pena que desistira, porque era un proxecto bonito, que bueno, pero vai a volver a ver, pero eu non quero que a xente cree que adiante con todo, non, vamos a reinicialo, corramos o risco que corramos, me dá igual, e si non é que me dé igual, é que quero facer así, vale, quero facelo así, desde o principio, vale, pero non vamos a parar, e aparte vou atender peticións que tamén, ainda que aquí que se fan nas alegacións, hai peticións que se fan sobre patrimonio, sobre outras cousas, vamos a atender a todas esas, pero por favor, chamareinos esta semana para que me acompañen na data que acordemos a facer ese percorrido. Perdón. Señor Bueno, tamén nos encontramos que o recurso interposto por José Manuel MM para non dar os apelidos da persoa non está totalmente resposto porque pensábase que era un copia-pega do anterior, pero non é. Entón gustaríame que se revisara o expediente e que se contestara a esa persoa como tense que contestar, porque vai máis amplio e queda sin contestar. Entón gustaríame que vai moito máis amplio, moito máis amplio, e cousas que non se contestan porque non son obxecto da consideraron tanto os xurídicos externos e internos como os técnicos de urbanismo internos e externos contestaron o que era un motivo deste expediente expropiatorio, as alegacións para ter en conta, e aí pon que se desestima, vostede miro se non o puntualizamos, pero localizo eu tamén. Localizo uno vostede? Non, non teño aquí, que non me venho con o expediente. Pois é bo traelo, Eu morei outra vez antes de vir. Había os 3 recursos presentados, hai no expediente, se vostede veu, que se responde unanimemente aos 3, porque facían as mesmas alegacións. Depois había outras acusacións persoais, que se vostede se referiu a elas e dixo que non estaba de acordo con elas, o cual eso me pareceu entender, o cual lle agradezo. Eu teño que dicir a verdade do que sucede no salón de plenos, que, bueno, no salón de plenos que non estamos aquí, creo, recordar. Están aquí os nomes, JMDP. Si fai alusión en varios sitios, porque vulneración do dereito á intimidade propia imaxe, se refire a esa? Entre outras. Está contestada. Entre outras, que, por eso lle digo que me gustaría que se diera outra vez o recurso que interpuso esta persoa, se lle fora contestado, ainda que... Se lle van a responder esta... A ver, ahora mismo se vai a respostar as alegacións cos informes que fixeron os técnicos. Ten capacidade, o sea, ten posibilidade todavía de volver a insistir sobre esas alegacións a persoa que as fixo. Entón, unha vez que lle chega esa resposta a persoa que vai dirixida, si quere volver a facer outra reclamación ou esclarecemento ou que teña que facer sobre esa alegación, pois podía facer. Aparte, creo que tamén o pon na información que lle mandamos, tamén o pon. E nada, para rematar, falar sobre a reunión, esa famosa que se fora ca asociación vecinal. Sí. Gustaríanos saber como foi vostede en calidade ali a esa reunión. Hombre, clarísimo. Porque falei ca presidenta da asociación e díxeme que non a convidara a xunta directiva da asociación, que a convocara unha persoa que pertence a esa asociación. Mire, a mí me chamaron dicindo que querían saber sobre este proxecto, porque había persoas, veciños, que querían que houvese unha reunión para tratar este tema e que lle gustaría saber as dúas versións, a versión das persoas que pedían a convocatoria e a versión do Concello. Eu, para non ir eu soa, non porque tivese ningún tipo de medo, sino para levar a alguén que apoyase as afirmacións técnicas ou calquera esclarecemento do proxecto,
pedinlle a unha das persoas que pertencen ao departamento a esa unidade técnica que me acompañase. Estivemos ao principio, sí que algunha xente non, pois lle parece ser que non lle agradou que estivera ali. Aclarei que eu iba simplemente para decir o que se iba a facer, o que poñía o proxecto, e que despois me iba a ir. E así o fixen. Expuxe, que quixo preguntar, preguntou, e tan pronto acabaron as preguntas, eu abandonei para que pudesen debatir en liberdade, e me fun. Esa foi a realidade. Eu non sei quen lle dixo usted, eu sei quen se dirixiu ao Concello, que foi da directiva desa asociación, e non creo que a vostede non lle parecería mal, porque a vostede seguro que faría o mismo. Si ten, por unha parte, unhas persoas da súa aldea, da súa comunidade e outras, querrá saber, e quen fixo o proxecto, querrá saber a versión do proxecto e querrá saber o que din os veciños. Eso estou facendo. Efectivamente, pois é o que fixo. Eso estou facendo. Estou sabendo a versión, neste caso, a súa, a da presidenta, e máis os veciños que falan. E vostede que quere que eu faga agora aquí? Non, quero saber as versións para saber... Pero eu xa te expliquei esta versión. A que sí? Señor Moledo, a que eu xa lle expliquei esta versión. Pero versión. non había falado ca presidenta, e a presidenta díxeme que ela non tenía ninguén da xunta directiva. Eu son responsable do que eu digo. E eu estou dicindo a verdade. Eso, doulle a miña palabra de que estou dicindo a verdade. Para mí o que máis vale nunha persona é a palabra. A parte do respeto e a educación e a tolerancia. E eu doulle a miña palabra que a mí se me convocou a asistir a esa reunión. Vale. Outra cousa máis, que non sei se outro día quedou claro cando falamos deste tema, que eu dixenlle unhas palabras que sucederon, que non se podía vivir tan tranquila. Vostede pensa que... sí. Digo por vostede, non foi por vostede. Non, por mí non pudo ser. Non, pero está aquí a xente que se dixo, e a persoa que yo dixo tamén está aquí. Entón, volver a decir o mismo, que non é normal que se conteste así un vecino. Vale, non é acertado. Eu teño que decir que se alguén dos meus compañeiros fixo esa afirmación, pois que non. Eu digo, como se dixese eu noutro momento, porque eu a veces tamén cometo, como todos os que estamos na sala, supoño, como todos os que están fora, por vostede mismos, cometemos erros e imprecisións e hai que pedir disculpas e nada máis. Se un compañeiro meu, que non o sei, fixo esa afirmación, vale, pois é unha afirmación pois que non deberá de ter feito. É seguro que non ten ningún problema esa persoa fora de pleno de falar con esa outra persoa que escribeu tamén pois seguramente outras cousas moito máis graves e pedirme perdón. Estou seguro, porque non teño ningún compañeiro no meu grupo que non sea capaz de facer iso e que non o faga. Non teño ningún compañeiro. Pois a mí me gustaría que se lle pidira disculpas. Vale, pois se lle pedirá por parte da persoa a outra persoa. Se hai alguén entre os meus compañeros que se dé conta ahora mesmo que fixo esa aseveración, pois cando sabe que se dirixa a esa persoa e que lle pida disculpas, pero non ten ninguna outra trascendencia. Nada, podemos acabar. Vale. Quere repreguntar? Quería unha pregunta. Unha repregunta. Sí, xa me lle repreguntar. Si se desestima o expediente, supoño que vai se modificar o proxecto. Estou dicindo que vai incluir todo o que lle dixen aí a maiores. Entonces, calquer veciño pode presentar a alegación? Despois? Sí. Claro. Poden ser estimadas, según o que ven. Entonces, sigo vendo unha contradición. Pero non entendo en que idea contradición. Ao mellor é que eu estou espesa. Desestimar unhas alegacións dun proxecto que non vai ir adiante. Volvo a repetir. É que o procedimento di que hai que facer así. Procedimento administrativo, se abre o prazo para que se fagan alegacións, temos que resolver esas alegacións e despois de resolveras e contestalas, porque sería, pois home, a mí non me parecería ben se ora chego aquí, digo que vou a reiniciar e non lle contesto a ninguna das persoas que están aquí presentes que fixeron alegacións, que non lle contesto as súas alegacións. E se lle dá o dereito incluso a pedir a ampliación desas alegacións. É que non é o que me pareza a mí, é que o que me di a min a legalidade que teño que facer. O procedimento administrativo di eso, non é que digo a mí pareceme ben, a mí pode unha lei parecerme fatal, pero eu teño que ver, xa falamos moitas veces con outras, podenos parecer mal a vostede e a mí,
pero resulta que temos que cumprir. Entonces, perdón. Ainda que hai algúns que animan a non facelo, pero non. Nós non somos deses. Non somos, creo que vostede tampouco. Entonces, cal é a ventaxa de ir a unha expropiación forzosa? Pregunto isto pola seguinte razón. Porque se a relación de propietarios costou tanto traballo, como vostede está dicindo, notificar, imagínese que pois, un propietario que ainda a día de hoxe pois, que non estuvera notificado, entonces os que presentaron as alegacións no mes de xuño ou no mes de xullo, pois terían que esperar a que se notificara no mes de novembro, por exemplo, que nos centráramos en esa persona. Que falta? Vamos a acabar xa porque estamos volvendo ao mismo. Eu quero que me aclare esa cousa que me queda que duda. Si, tento o dereito a preguntarme e eu vou repetir unha vez máis. Unha vez que se publica no edicto, no BOE, están notificados. Aí teñen que estar expostos, están notificados. Porque non se resolveron antes. Esa é a miña dúda. Están notificados. O boletín oficial do Estado é o 26 do 6. Señor Paradela, digo, e aparte de eso, quere que yo lea aquí, o tengo vostede aí. Si, además paso a documentación, si quere. Non é unha información mínima, é unha información técnica. E é o que marca, hai que facer edicto. E aparte de salir por orden. Publicación no BOP. Publicación no Diario Oficial de Galicia no BOP, que me saltei un. É notificación. Vale? Eu incluso me preocupei de buscar direccións, que me decían moitos técnicos que me estaba extralimitando. Bueno, se podo conseguir as direccións, fago que lle chegue a esa persoa. As que non podo, pois xa non as podo conseguir. Porque estando publicado en todos eses elementos que eu acabo de nomear, e por favor non me volvo a preguntar outra vez, para non volverlo a repetir, para non aburrir hasta a mesa e as sillas, todo ese procedimento, eu si quere, eu volvo a leer. Eu leo. Digo aburride, pois unha que repito. No, a mí non me fai falta ler. A mí sí, a mí me fai falta ler sempre. A mí ás veces justamente que as cousas queden ben claras. Pois quedan ben claras, e eu volvo a ler. Publicación no tabuleiro de edito. Publicación no BOE. Nun xornal de tirada na zona. Publicación no BOE. E unha vez feito eso, notificacións aos titulares das parcelas afectadas. 45 parcelas. Eso é o que había que facer, e o que se fixo. Se non se localizan, a persoa se ven de volta por non recibido, de volto, están notificadas igual, porque se notificaron vía publicación, igual que pasa con outros procedimentos que logo lle nomearei, que tamén hai que facer o mesmo. Publicalo, cando pode preguntar ao compañeiros seus que sexan alcaldes en outros concellos, cando non se localiza, cando non hai resposta, se publica no boletín e se dá por enterado, se non, despois se fai a execución de outra maneira. Vale? Entón, lle volvo a repetir. Eso se fixo que todos están enterados, todos, porque está publicado. No que marca a lei. A usted pode non gustarlle a lei? Pois ten dereito a que non lle guste, pero temos que obedecer a vostede, non sei. Eso é... A ver, non me vou a preguntar o mismo, non vou llegar a eso, señor Paradela. Está feito eso, se atenderon as alegacións, se lle contesta as alegacións, e eu teño que facer agora, e agora se lle van a enviar. Se trata deste pleno e se lle envían. Pasamos a votación. Votos a favor. Moitas gracias. Vamos a que quede un momento que vou enseñar a vostede a documentación que dubida que exista.